onte da xira de presentación das cancións de amor e liberdade de Nao. Sex Selecta ven falar connosco na nosa discotasca. E presentamos o primeiro videoclip do novo disco de SES, co Xenio Destrozado. Benvidos de novo a discotasca de GZ Música. Despois de andar por Salceda e por Benposta, estamos de volta na casa. A finais de marzo, os Nao presentaron o seu novo disco, Cancións de amor e liberdade. Conseguiron gravalo grazas ao micromecenado en crowdfunding. Durante os meses de marzo e abril estiveron a moverse por diferentes salas do país, nunha xira que rematou no Wembley da música galega, a Sala Turuso de Bueu. Gani foi ata Taló a falar con eles, a ver que nos contan. Sei ben que no noso interior existe un lugar donde coincidimos hoyo de xeito casual. Son as voces que repiten os soños en silencio, obedecendo a liberdade que a transgresión nos dá. E volvo a caminar sentindo a forza nos meus pés. Cada paso fai-me vibrar, nosa forza fai-me ver. Que ali te atoparei, é unha utopía e a súa lei. Entre a súa cobiza a nosa fé. A historia vencerá e sei que a lousa se abrirá, deixando que a nosa luz envolva este altar. Quero ver a tua man cando te portas mal, limpar de unha pedrada o seu luxoso cristal. E volvo a camiñar sentindo a forza nos meus pés. Entre a desobediencia e a súa fé. E ali te atoparei, é unha utopía e a súa lei. Entre a súa cobiza e a nosa fé. Volvo a camiñar sentindo a forza nos meus pés. Entre a desobediencia e a súa fé. E a historia vencerá e sei que ali te atoparei, batendo coa utopía contra a súa maldita lei. E volvo a camiñar sentindo a forza nos meus pés. Cada paso fai-me librar, nosa forza fai-me ver. Que ali te atoparei, é unha utopía e a súa lei. Entre a súa cobiza e a nosa fé. Hola compañeros, pois sí, estamos aquí no Turuso, que estamos no último concerto da xira de presentación do último traballo dos Nao. E aquí estamos co grupo que vai tocar dentro de nada, 5 minutiños. Van subir o escenario para presentar os seus cancións de amor e liberdade. Bueno, entón a primeira pregunta, coa xira, bueno, case acabada xa, como foi? Que tal a xira? Que sensacións tivestes? Ben, a verdade é que ben, moi ben. Moi ben, porque fixemos 10 datas, comezamos na Capitol con moi boa resposta e, bueno, notamos que na xira, pois, igual que no mundo da noite, que agora co tema da crise hai menos xente que antes, pero a verdade é que sí que tivemos boa resposta de público e a verdade é que nos gustou moito poder estar en contacto ca xente, presentándole o disco. Recibimos críticas, pois, positivas na maioría dos casos e pensamos que é o mellor xeito de presentarlle un disco a xente rulando por todo o país. Non, pois lindo, pois claro, sen día é o que queda, non? Porque aparte o traballo foi feito dende un proxecto de crowdfunding, non? O sea, fixestes un micromecenado para sacar o disco e tal, como foi a experiencia? Bueno, foi unha experiencia bonita, pero complexa, non? Digamos que agora mesmo as posibilidades que ten unha banda de editar un traballo con un mínimo de calidade pasan porque a xente te apoie, non? Para nós non quedaba outro xeito de facelo. Foi duro, foi difícil, pero ao final te levas a sensación de que moita xente quixo colaborar contigo. Eso te facilita poder botar para diante o proxecto e ademais te levas o cariño da xente, non? Que te apoia e gracias a eso tamén coñecemos moita xente que nos
sabíamos que era fan do grupo, e aí andamos. Que moito máis que poñer os cartos, porque ao final sae reforzado e unha satisfacción pois que haxe ese apoio desde atrás a banda, a verdade que é unha gozada. Sobre todo porque cartos non hai. Cartos non, cartos. O disco chamase Cancións de amor e liberdade, non? Por que ese título? É tempo de cancións de amor e liberdade ou non? Sí, é tempo, eso desde logo, é tempo, sempre tempo para cancións de amor e liberdade. Nos pusemos ese título porque pensamos que resumía moi ben o que a banda leva facendo desde os seus 8 anos, nestes 8 anos que levamos de andaina. E era un nexo común de todas as cancións, pois que falan de amor e liberdade, en todo o seu sentido, e particularmente para este disco. Pois 8 anos de andaina, non? Este é o terceiro traballo, non? Están as palabras espidas no 2007, está coas túas mans, non? E agora tiñamos un anteproxecto aí. Tiñades un anteproxecto. Se chamaba Somos, que era un resumen das primeiras maquetas que fixemos, non? Que moita xente curiosamente agora o pide porque xa non queda, non nos temos eu, ni siquiera o teño. E digamos que aí foi o principio de todo, ainda que eses 3 discos quizás son os que representan un pouco máis a banda, pero bueno, nós estamos orgullosos de todos. Moito máis como sempre do último, claro. E hai evolución no traballo, así unha primeira escoita, non? Que se vai escollendo xa, notamos que quizáis o sonido máis tralleiro do principio dos primeiros traballos dan paso a temas un poquinho máis repousados na liña de Nao, que é unha liña sempre calla, pero hai evolución vos, é algo voluntario que buscades. Me encanta que me hagas No, vamos a ver, obviamente a banda son 8 anos, hai unha madurez a hora de compoñer os temas, a hora de escoller un pouco o son da banda. Entón, ese sonido tralleiro que decías ti, non? Do principio, non é que non este agora, non? Que seguimos dando tralla, sigue estando aí ese rock casi metal. O que si é certo que abandonamos un pouquiño ese coletilla de metal, vamos un pouquiño máis roqueiros, pero é unha búsqueda de algo que nós nos sintamos máis identificados, non? Entón, en todo este traxecto de estes 8 anos, pois fomos traballando hasta chegar aquí, hasta Cancións de amor e liberdade. O sea, calquera dos 4 nos pode preguntar por separado, ainda que non este a cámara diante, do traballo que máis orgullosos estamos precisamente por eso. Unha pola composición e outra polo sonido que logramos. Obviamente, todo isto sería imposible sen a colaboración de Chichi, de Mafia Records, que foi o que nos botou o puntal Estudios Mafia desde o primeiro momento, non? Pero bueno, estamos moi orgullosos do traballo feito, verdad que sí. Pois, moi ben, e xa para rematar, hoxe remata a xira, hai algunha data máis para o verán? Tedes algo xa en mente ou agora hai que descansar? Está o traballo feito, está a xira feita? Ocultanos esa información, pero esperamos... Outra cousa a ver se chaman pola mente. Claro, eu creo que hai dúas partes, non? De feito, hai sitios nos que non estivemos e nos gustaría estar, porque evidentemente é unha xira de datas, non deu tempo a percorrer moitos puntos do país que nos gustaría ir. Eso por un lado, e logo, por suposto, os festivais, non? Os festivais xa é unha cousa que non depende de nós, salvo polo traballo feito. En ese sentido, esta xira é unha maneira de presentar o noso traballo a xente e agora depende que nos chamen ou non. Sabemos que as cousas están difíciles, pero nós queremos estar en todos os festivais e amplificar un pouco a resposta que temos a este disco, non? Pero bueno, estaremos donde nos chamen, sin dúbida. Moi ben, pois xa sabedes, festivaleiros, tedes aquí un grupo para levar os festivais deste ano do verán. Nao, que está presentando o seu cancións de amor e liberdade, que, bueno, aquí vos queda unha mostra do que fan os Nao. Cando por cada sí, devolveronos un non. Cando por cada ollada, nos pegaron a patadas. Cando por cada berro, les postaron no silencio. Cando, buscando alento, nos afogaron nun tormento. Con estas mans, romperemos as cadeas. Con estes dedos, agarimarei o ceo. Con estas mans, berraremos nunca máis. Con estas mans, coas túas, cando pedimos auga, eles deron-nos area. Cando pedimos paz, regalaron-nos a guerra. Cando quixemos ser
nos negaron a existencia. Non poden máis, agotaron a paciencia. Con estas mans romperemos as cadeas. Estas mans sacudirán o desprezo. Con estas mans decidiremos o futuro. Con estas mans, coas túas. Esas más arriba, sete! Esas más arriba! Herdeinas dos meus pais. Estas mans que alumiñaron teu corpo. Estas mans coas túas. Con estas mans cambiaremos o destino. Con estas mans sacudirán o desprezo. Con estas mans decidiremos o futuro. Con estas mans, coas túas mans. Coas túas mans. Con estas mans, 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 coas túas. Hoxe está connosco o Picadiscos Check Selecta. A ver que lle conta Leti. Xa estamos aquí con Check Selecta, membro do colectivo Sonquila. Para empezar, que nos conte un pouquiño a que se adica este colectivo e quenes están dentro del. Bueno, pois Sonquila é un colectivo de DJs e de selectas da Galiza e de parte do territorio español, de tanto de Vigo como de Coruña, hai xente de Móstoles tamén, de Asturias. Nos dedicamos principalmente a promover o que é a música reggae, variantes desa música, tanto electrónica como jungle, dubstep, incluso reggae roots, de todo o que abarca todo ese movimento. Que colectivos galegos están dentro de Sonquila? Pois galegos, somos en Vigo, estamos Sican Selecta, máis eu, Check Selecta. Nos acompaña tamén as voces Gen de Beat, fai beatbox e raga. Tamén está Eugeson en Coruña. Agora mesmo ninguén máis. Vale, fai un par de semanas estuveches na Palloza Splash 2013 en Balboa. Que tal a experiencia por alá? Pois a verdade é que é de puta madre. moi guapo o sitio, un sitio espectacular. A peña moi ben, moi bo trato, os músicos moi ben. Estivemos aí, coñecimos a xente de Ponferrada, Jennifer Pauls e Da President. Tamén estivo un sound system de Santiago, Selasi Sound, que estivo facendo aí unha sesión moi boa tamén. Estivo Alligator, de Vigo, o colectivo Miño Reggae, representando a súa parte máis de sound system, como Miño Sound, pinchando discos. E despois tivemos Gen de Beat máis eu, facendo o noso propio show, no cal facemos máis temas de Gende, digamos o bolo largo, como chamamos, non? No que cantan de temas de reggae roots ata dancehall, facemos un pouquiño tamén de beatbox, algo moi ameno e bailable, para que baile a xente. Normalmente preguntamos aos artistas cando van gravar disco. Aquí os DJs o que fan é gravar mixtapes, que son sesións. Tes previsto gravar algunha ou...? Sí, normalmente en Sonquila non paramos, sempre o Gesón ou Ican sempre está en pleno movimento, grabando sesiones. En concreto eu penso sacar a final de ano unhas mixtape con dubplates, que dubplates son temas especialmente dedicados de artistas en concreto, con ritmos persoais ou ritmos que escollemos cada un.
E nada, a final de ano temos pensado sacar algo tamén con Gente Beat, a ver se se anima a rematar a súa obra maestra, xa o veredes entón, se o sacamos. Tes proxectos, datas cerradas ou algo que non sexa, o sea, directos, non disco? Sí, agora de cara ao verán sí que temos datas, sempre nos movemos máis, que en inverno temos bolos máis por locais e así, pero en verán sempre facemos máis festas en festivais tamén. Temos agora en Bueu un festival que une a cultura México e galega. Temos aí un par de datas, temos tamén que pechar algo, non vou dicir, pero saberes. Ti como organizador que a veces pois traes artistas de fora, tes algo planexado ou por agora non hai nada? Normalmente soe vir no Bran a visitarnos Lengua Alerta de México, que temos moi boa relación, tamén aparecerá, podo adelantar que aparecerá na mixtape da Blades. A ver, estamos falando a ver se pode caer este ano tamén. Tomahawk, tamén un fijo dende Francia que sempre ven. E despois normalmente traemos sound system de fora para que a escena aquí na Galiza pois move un pouquiño máis, non? Nada, sempre sacamos os cartéis cunha semana de antelación, entón tens que estar aí atentos. Pois nada. Sí que hai. Pois nada, estaremos ao loro. Ata aquí a entrevista con Check. Por aludida, pero sí, porque eu sei que son unha parte de ti, por iso pido perdón de corazón, que teñas piedade cando a túa furia caia sobre mí. Los mercy, en abril, hojas milen en mayo, a bella que espera aquí no tallo, non hai fallo. Xa non fai frío de carallo, hermano china nunca sigo botando traballo pa fora, que te vayas pa fora, non lle pisan na natura a súa porta. Tan bonita, tan perfecta, tan preciosa, que nin conversionismo se faría semellante cousa. Ama, simple, coida natura, non hai nada comparable a súa fermosura, non te pares. Actúa, a miles de formas, cada un con cada súa. Capita o planeta, nunca mira a arranchalo, así que coidado que lle deixas os de brillo de regalo. Tampouco hai nada raro, intentar ser un freedom fighter é non un neno malo. Non esperes a que estea calado, cando vexo por la chanela caí fora, está todo amañado. Vacío acá le canto, los mande ningún santo, e le sacan cartos sobre la terra dura tanto. Merda, merda, máis merda, merda pa ti, e merda pa ela. Só dependemos de ti na tierra, por iso checas nuestro corazón, que se mueva. Despois da visita do Check Selecta, imos con outra novidade. 11 de xuño sai a venda o novo disco de SES, Cosenio Destrozado, grabado no estudio Bruar da Coruña. O disco producido pola propia SES conta cos seus músicos de sempre. Tito Calviño a guitarra, Marcos Pazo a batería e Fran Sanzo baixo. Quedades co videoclip que dá nome ao disco.
que isto está moi morto, que non habita en mí ninguén, que me mirou de lado un torto, que superei os límites, que maña non vai ver distinto, nin direi outra vez será, que nin che importa nin che minto, e se me mintes se me igual. Unha vez fixen sen motivos, sen a menor das condicións, en dependencia dos esquivos e a lealdade das lexións. Supeditei, me soltei lastre e vinme a 100 metros de min, e superei aquel desastre, pero ante todo comprendín que eu nin podo, nin quero, nin debo volverme fiar da cultura da media verdade, da estafa legal. Que eu xa corto e deserto e me aparto de toda moral, que aprendín moito máis cuestionando o saber popular. E xa virán tempos mellores que non choviu sen escampar, e só tes risas e tes dores e non hai loita que librar, que sempre houve ricos e pobres e as pulgas sacan fraco van, que hai moito ruido, poucas noces e onde hai fume o lume está, e hai que jardar sempre das risas que non se mama sen chorar, e non se pode estar na misa e ir pra fora a repicar, e o tolo vai onde van todos, Vicente vai no back tamén, e sempre andamos un por outro e a puta casa sen barrer. Eu nin podo, nin quero, nin debo volverme fiar da cultura da media verdade, da estafa legal. Eu xa corto e deserto e me aparto de toda moral, que aprendí moito máis cuestionando o saber popular, que as nenas xocan con bonecas e os rapaciños con balón, e a min sacaba máis da caixa o meu veciño Juan Ramón, que o ateísmo é satanismo porque algo máis terá que haber, e viva o individualismo e o santo cu de cada quen, que os homes son como o boviño que sempre tende a mellor. Eu coñezo algún pobriño que xa onde vai que se picou, e que eses extremos son malos e os medios tintos son xeniais, eu co xenio destrozado e eles a destrozarme máis, e que eu nin podo, nin quero, nin debo volverme fiar da cultura da media verdade, da estafa legal. Que eu xa corto e deserto e me aparto de toda moral, que aprendín moito máis cuestionando o saber popular, aprendín moito máis cuestionando o saber popular. No, que aprendín moito máis cuestionando o saber popular. Gustou vos o vídeo de SES? Pois deixámosvos con outro bombazo. Quedades co primeiro tema de Arroz con chícharos de Pito de Picasso, Toliños de amor. Amarrame
resto nada máis. Deica a semana que ven. Somos o vento que pasa, somos os restos das torres, somos a cinza do incendio que queimou nomes e amores. Somos trabada profunda que deixa marcados os dentes, somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces muda en xardín.